Fago un chamamento á comunidade internacional, á comunidade europea, para que se volquen na garantía de protección aos activistas e as activistas que ali se atopan. Estamos vivindo un xenocidio. O réximen de Netanyahu é criminal. Pesa sobre Netanyahu unha orde de detección por crímenes de guerra. É gravísimo. O que está a facer golpeando atacando a flotilla é completamente ilegal e eu fago un chamamento dende a miña cidade, dende Ferrol, á presidencia da Comisión Europea, a todos os entes internacionais a que paren xa esta barbarie. Non pode ser que o goberno de Netanyahu este disposto a pôr en risco a vida dos defensores e das defensoras dos dereitos humanos. A xente que está ali está defendendo o ben común, a legalidade internacional. E é grave que teñamos que desplazar dende varios gobernos europeos, efectivamente, buques de protección ante a violación manifesta da legalidade internacional por parte do goberno Netanyahu. Quero darlle as grazas aos activistas, ás persoas que están poñendo en risco a súa vida para denunciar a barbarie que está cometendo o réxime criminal de Netanyahu.